mulleres a cenar, Alberto sí, Alberto disculpuse que non pode ver. Es orden do día. Sí. Estás a ver? Pues vamos a proceder con este pleno extraordinario urxente. Bueno, pues isto trátase de outro proxecto de fondos europeos. Neste caso non é o PERTE, senón que son fondos FEDER dirixidos a
a programas de actuacións integradas dentro desa estrategia que hai de desenvolvemento local sostible e demais dentro dos fondos europeos, dentro dos fondos comunitarios, non? Bueno, como sempre, disculpade as prisas, a urgencia, aquí a última hora, chámanos, bueno, que estamos neste proxecto. Nun principio pensouse facelo a través da mancomunidade, pero, bueno, na mancomunidade era complicado porque había que tomar acordo nos concellos, despois na mancomunidade, despois había que tomar outro acordo ca mancomunidade arriba de Consofrieiras. Bueno, era un pouco máis unir a concellos que non estaban en ninguna das mancomunidades, como, bueno, o caso da Mezquita únicamente, que era o caso que non estaba en ninguna das mancomunidades, non? Entón, bueno, ao final descartouse eso. A idea é que o pidamos todos individualmente, vai ser o jefe de filas, vai a ser Verín, e o problema tamén está na gestión futura desto, non? E en principio Verín está ca idea que sea a Eurocidade a que gestione este fondo, esta subvención, no caso de que non la concedan, non? Entonces, bueno, pues vamos a... Séntame. Non, sí, ao final bueno, non teño que intervir. Sí, bueno, casi é bo que veñas, Rafa, sí. Non, sí. Entón vamos a proceder aos puntos de orden do día. O primeiro que temos que acordar é a ausencia da sesión. En virtud do artigo 79 do Real Decreto 2568/86 de 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico das Entidades Locais, teñen o carácter de sesións urxentes as convocadas polo alcalde cando a urxencia do asunto a tratar non permite convocar sesión extraordinaria coa interacción mínima exixida na Lei 7/85 de 2 de abril de bases de réxime local. Neste caso debe incluirse como primer punto no orden do día o pronunciamento do pleno sobre a urxencia. Explica aos alcaldes concelleiros que o motivo desta convocatoria extraordinaria urxente é facer unha solicitud de axuda conxunta con varios concellos da comarca Oveiro da resolución de 23 de decembro do 24 da Dirección Xeral de Fondos Europeos, polo que se aproba a convocatoria para a asignación da senda financiera FEDER a plans de actuación integradas das entidades locales no marco de desenvolvemento urbano sostible con cargo a fondos europeos de desenvolvemento regional no período de programación 2021-2027. Os concellos participantes nesta convocatoria son Castrelo do Val, Cualedro, Laza, Monterrei, Oimbra, Verín, Vilardevós, Riós, Gudiña, Mezquita, que pretenden acceder a financiamento de fondos FEDER para un plan de actuación integrado, entre paréntesis PAI, que se chama Futuro Verde do Alto Támega. Para isto é necesario que cada concello aprobe 3 documentos, a saber, a Estrategia de Desenvolvemento Integrado Local, EDIL, como requisito previa solicitud de financiamento, o Plan de Actuación Integral PAI, Futuro Verde do Alto Támega e acordo de colaboración entre todos os concellos para levar a cabo dito proxecto. Trátase dunha convocatoria da documentación que hai que presentar é bastante ampla, complexa e precisa ter aprobados estes documentos por parte de todos os concellos o máis axiña posible, antes do remate do prazo de presentación das solicitudes que acaba hoxe. Polo exposto, o alcalde solicita ao pleno o reconhecemento da urxencia da sesión. Estamos de acordo? Estamos de acordo, pois por unanimidade acordamos a urxencia da sesión e entón xa vamos, o plazo creo que non remata hoxe, me parece que acabo 28. Pasa que, claro, hai que subir a plataforma todos os documentos que non son poucos. Entonces, bueno, unha vez acordada a urxencia da sesión, vamos a proceder ao segundo punto, que é a aprobación, si procede, da Estrategia Integrada de Desarrollo Local, EDIL, da comarca de Verín, denominado Futuro Verde do Alto Támega, nos términos nos que se propón. O alcalde explica aos asistentes que a aprobación do documento Estrategia Integral de Desenrolo da comarca de Verín EDIL é un requisito previo, literalmente condición habilitante para a concurrencia e obtención da senda financiera FEDER a un plan de actuación integrado PAI como denominado Futuro Verde do Alto Támega, que este ayuntamento vai a presentar conxuntamente cos concellos de Cualedro, Laza, Castrelo do Val, Oimbra, Verín, Vilardevós, Riós, Gudiña e Mezquita. Dase conta do documento obrante que do expediente a saber Estrategia Integral do Desarrollo da comarca de Verín EDIL e encontrado conforme.
O considerar conveniente cos intereses municipales dotarse de dito documento estratégico de cara á concorrencia a convocatoria de axudas de fondo que requeren ter un edil aprobado previamente. É polo que he visto o informe da Secretaría, que é o seguinte: de acordo ca Providencia da Alcaldía de 21 de febreiro do 25, en cumprimento do establecido no artigo 33A do Real Decreto 128/2018 de 16 de marzo en relación cos acordos que resultan necesarios para concorrer con outros 9 concellos unha convocatoria de axudas de fondo FEDER a través dun plan de actuación integrado PLAI denominado Futuro Verde do Alto Tâmega, e que en síntese referirse ao seguinte: primeiro, aprobación dunha estrategia integrada de desenvolvemento local e dos concellos de Castrelo do Val, Cualedro, Laza, Monterrei, Oeimbra, Verín, Vilar de Bos, Riosa, Gudiña, Mezquita, como tal ámbito requisito da aprobación dun PAI. Segunda, aprobación dun plan de actuación integrado PAI denominado Futuro Verde do Alto Tâmega xunto cos restantes concellos mencionados no parágrafo anterior. Terceiro, aprobación dun acordo de agrupación cos citados concellos para concurrir a convocatoria de axudas reguladas na orden da Hacienda 1072/2024 de 2 de outubro, polo que se aproban as bases reguladoras para a asignación da xeina financiera FEDER a plans de actuacións integrados das entidades locais no marco de desenvolvemento urbano sostible, con cargo ao Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional no período de programación 2021-2027, BOI número 242 de 7 de outubro de 2024, e convocadas por resolución de 23 de decembro de 2024 da Dirección Xeral de Fondos Europeos, polo que se aproba a convocatoria para a asignación da xeina financiera FEDER a plans de actuacións integradas das entidades locais no marco do desenvolvemento urbano sostible con cargo ao Fondo de Desenvolvemento Regional no período de programación 2021-2027. Todo isto con base nos seguintes antecedentes: documento de estrategia integral de desenvolvemento integral da comarca de Verín, edil comarca de Verín. Documento, acordo de colaboración entre os concellos que conforman o Val do Tâmega denominado Futuro Verde do Alto Tâmega, que regula sucintamente a agrupación dos concellos para concorrer de maneira conxunta a resolución da convocatoria para ter financiamento FEDER a un plan de actuación integrado PAI denominado Futuro Verde do Alto Tâmega. Emítese o seguinte informe con base ás seguintes consideracións. Primeira, tanto a Lei 7/85 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, en adiante, Lei de LRBR, como a Lei 5/97 de 22 de xullo da Administración Local de Galicia, en adiante, LADGA, recoñecen aos municipios o dereito para asociarse con outros ben sexa para o sostenimento común de postos de traballo, ben en mancomunidades para a execución en común de obras e servicios determinados. Pero, ademais, é que o que nos importa a Lei 38/2003 de 17 de novembro Xeral de Subvencións en adiante LXS determinou a posibilidade de que poderan ser beneficiarias de subvencións as agrupacións de persoas xurídicas públicas que, carecendo de personalidade xurídica propia, podan levar a cabo actividades que motiva a concesión da subvención, como ben dicir o seu artículo 11.3 desta norma. Segundo, a Orde de Hacienda 1072/2024 de 2 de outubro, por lo que se aproban as bases reguladoras para a asignación de senda financiera FEDER a plans de actuacións integrados das entidades locais no marco de desenvolvemento urbano sostible con cargo ao Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional no período de programación 2021-2027, boletín oficial do Estado, número 242 de 7 de outubro de 2024, o artículo 5.4 especialmente determina que no caso de que o plan de actuación integrado contempla actuacións sobre unha pluralidade de municipios, entenderase como beneficiario ao municipio de cabeceiras, en perxuízo dos acordos que para esta xestión das actuacións puderan realizar entre estes e o resto das entidades locales participantes. Cabe lembrar tamén que, como maneira de orientación co Real Decreto 36/2020 de 30 de decembro, polo que se aproban as medidas urxentes para a modernización da administración pública para a execución de plans de recuperación, transformación e resiliencia, no seu artículo 67 regula efectivamente as agrupacións para a presentación de solicitudes e convocatorias de axudas. E no seu apartado 2, onde dispón que os membros da agrupación deberán suscribir un acordo interno que regula o seu funcionamento, sin que sexa necesario que se constituya unha forma xurídica algunha para isto. Terceiro, así pois,
A publicada resolución de 23 de decembro de 2024 da Dirección Xeral de Fondos Europeos pola que se aproba convocatoria para a asignación da axenda financiera FEDER a plan de actuacións integrado das entidades locais no marco de desenvolvemento urbano sostible con cargo ao Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional para a programación 2021-2027, a concurrencia convocatoria por parte de 10 concellos de Castrelo do Val, Cualedro, Laza, Monterrei, Oimbra, Verín, Vilar de Mos, Riosa, Gudiña e Mezquita, entendidos como un área urbana funcional do anexo 1 do apartado 3 da Orden da Hacienda 1072/24 de 2 de outubro, exixe efectivamente a adopción e formalización de algún tipo de acordo de colaboración entre os 10 concellos varias veces citados. Cuarta, a legislación aplicable ben determinada en síntesis pola Lei 7/85, a Lei 39/2015, a Lei 40/2015, a Lei 5/1997, o Real Decreto 2568/86, a Orden de Hacienda 1072/24 de 2 de outubro, por lo que se aproban as bases reguladoras para a asignación da senda financiera FEDER a plans de actuacións integrados de entidades locais no marco de desenvolvemento urbano sostible, con cargo ao Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional no período de programación 2021-2027, boi 242 de 7 de outubro, a resolución de 23 de febreiro da Dirección Xeral de Fondos Europeos. Quinta, o contido do acordo interno que regula o funcionamento da agrupación obrante no expediente, remitido polo Concello de Verín, responde ás líneas xerais ás necesidades de regulación da agrupación municipal que é de seu área urbana funcional formada polos 10 concellos tantas veces citados. Sexta, as obrigas económicas para este concello deberán concretarse en algún lugar do documento do Plan de Actuación Integrado PAI. Con todo, no mellor dos casos, tales obrigacións deben concretarse nunha hipotética resolución de concesión da axuda FEDER e no caso de ser aceptada, esta virtualizarase nos exercicios 2027 e seguinte, momento no que tocará analizar a súa repercusión na estabilidade financiera do Concello. Isto é moi importante, non vai ser que despois andemos facendo cábalas no aire e non teñamos suficiente capacidade económica para tal. Sétima, legalmente, a competencia do acordo para adoptar corresponde ao Pleno da Corporación e de conformidade co artículo 47.2g da Lei de Bases de Réxime, na cual requirirase maioría absoluta, creación, como dice, creación, modificación ou disolución de mancomunidades ou outras organizacións asociativas, así como a adhesión destas á aprobación e modificación dos seus estatutos. En conclusión, e de conformidade co exposto, procedería co Pleno do Concello por maioría absoluta a adoptar os seguintes acordos. Primeiro, aprobar a adhesión do Concello de Monterrei á agrupación dos concellos para concorrer a axudas FEDER para o Plan de Actuación Integrado PAI, Futuro Verde do Alto Tâmega. Segundo, consecuentemente, aprobar o acordo de colaboración entre os concellos que conforman o Val do Tâmega denominado Futuro Verde do Alto Tâmega, que regula a agrupación de concellos para concorrer de maneira conxunta á resolución da convocatoria para obter financiamento FEDER a un plan de actuación integrado PAI denominado Futuro Verde do Alto Tâmega, nos términos do documento obrante no expediente. Terceiro, aprobar o documento Estrategia Integral de Desenvolvemento Integral da Comarca de Verín, EDIL, da Comarca de Verín, nos términos dos documentos obrantes no expediente. Cuarto, designar como representante da agrupación a persoa que ostente a condución de alcalde do Concello de Verín pola súa condición de tal, no seu momento actual, don Gerardo Suárez Fidalgo. Quinto, designar o alcalde José Luis Suárez Martínez como representante do Concello de Monterrei na agrupación de municipios en personalidade jurídica que se constitúe. Sexto, facultar expresamente ao titular da alcaldía para a asinatura do convenio restante da documentación, incluindo protocolo ou protocolos notariais que poderan resultar no futuro necesarios. Con toda a corporación acordará o que estime pertinente. Firmo o secretario do Concello, que son eu, e perdonai o rollo que vos montín, pero bueno, é o que son. Non tengo nada que decir. Abstenemos. Entonces son 7 a favor e 3 abstencións. O documento do EDIL está aí no expediente, supoño que se querendes telo, pois pasámoslo sen problema ningún. E o informe tamén está como leo particulares, pero bueno, bastante importante, non?
Entón pasamos ao punto 3, que é a aprobación se procede do Plan de Actuación Integrado PAI, denominado Futuro Verde do Alto Tâmega. Vale. Hai que tamén adoptar o acordo por maioría absoluta, considerar que é conveniente pos intereses municipales a integrarse nunha agrupación de municipios para concorrer á convocatoria para a asignación da senda financiera FEDER Plan de Actuacións Integrado PAI das entidades locais no marco de desarrollo urbano sostible do Fondo do FEDER 2021-2027 e aceptar a participación do Concello de Monterrei no PAI, e aprobar a memoria valorada das actuacións do Ayuntamento PAI cun presuposto de 900.000 euros delegando na alcaldía a presentación do PAI. No caso de que o PAI tuvese financiación FEDER asignada a senda financiera, o Pleno adoptará acordo oportuno sobre a solución dos compromisos económicos que lo conleve para o Concello, pero lo que inicialmente é a manifestación de compromiso de habilitar crédito adecuado e suficiente para financiar a execución do PAI que lle corresponde no seu caso da aceptación. Terceiro, igualmente no caso de que a concesión da senda financiera a agrupación de municipios para recabar a colaboración dos servicios de Eurocidade Chaves Verín para o control da ejecución de proxectos en cuanto a súa fiscalización, justificación e cumprimento de directrices que se poden ir exixindo en orden ao mellor cumprimento do proxecto. Cuarto, manifestar o compromiso de asumir obrigacións que impoñan para o seu desenrolo distintas actuacións, especialmente a executar as inversións no plazo máximo de 31 de decembro do 2029. Espero non estar aquí. E non ejecutar actuacións con cargo fondos que non estuveran previamente propostos nos documentos técnicos. Quinto, de acordo co establecido no artículo 5.4 da Orden da Hacienda 1070/2024, é aprobar as bases de asignación da senda financiera FEDER a PAIs das entidades locales, encomendar ao Ayuntamento de Verín, en súa condición de municipio cabeceira da área urbana funcional, a presentación da solicitude, así como a gestión de documentos de presentación da proposta, a organización da estrutura persoal e técnica para a súa posta en marcha e vigilancia da xestión de acordos que se tomen. En relación con este primeiro apartado, que é o punto primeiro deste acordo, que é aceptar a participación do Concello de Monterrei no Plan de Actuación Futuro Verde, presentarse axudas tal... No punto segundo, aprobar a memoria valorada das actuacións deste Concello e incluir no PAI con un presuposto de 900.000 euros. Bueno, decirvos que, bueno, nos correspóndenos por a tabla que temos do cuadro financiero de reparto de fondos, bueno, nos tócanos, en realidad neste cuadro estaba 920.645,47, do cual temos que aportar o 25%, o sea, no seu momento xa buscaremos financiación para este 25%, non? E decirvos que, bueno, Rafa preparou aí unha pequena memoria valorada das actuacións que pensamos acometer. Fundamentalmente, o que se nos dixo desde Verín é que esta subvención vai dirixida sobre todo o tema da abastecimiento, saneamiento, renovación de redes e demais. É dicir, o 75% das actuacións teñen que ir vencelladas a temas ligados ao ciclo da auga, non? E logo o resto, o 25%, bueno, pois poden ir a temas de eficiencia enerxética, tamén a actuacións con fines sociais e demais. Pero, bueno, o grueso da actuación ten que ser dirixido a temas vinculados ca auga, non? Ca problemática da auga, non? E nos, pode ora Rafa explicar así un pouquiño máis, con máis detalle, pois metemos tres actuacións fundamentales. A primeira é a mellora do ponte da Batoca entre Estevesiños e Castrelo do Val, con 130.000 euros. Castrelo do Val tamén vai meter unha cantidad tamén para facer un refuerzo desa ponte. Nos metemos 130.000 euros e creo que Castrelo tamén mete outros 130.000, non, Rafa, me parece? Sí. Logo, como segunda actuación proposta, vamos a propoñer instalar depuradores fosa-filtro nos núcleos de Villaza, Alvarellos, Infeste e Guimarei, con 360.000 euros de orzamento. Sabedes que temos un problema co bombeo do Placer, por o colector este que discurre entre Guimarei, Infesta, Alvarellos e Villaza. E, bueno, pois decidimos que
para suprimir ese bombeo, bueno, pues instalar pequenas depuradoras fosa-filtro en cada unha destos núcleos, non? Non, Rafa, sí, eso, básicamente. Sí, si querendes explico un pouco, se non, espero ao final con todo. Sí, tamén, sí, ao final de todo. Acaba. E logo despois, o grueso da actuación é, como vos dixen antes, a mellora das redes de abastecemento e saneamento con reposición do pavimento en calles de Medeiros, A Madalena, Vilaza e Alvarellos, un orzamento de 410.000 euros. Isto dá un total de 900.000 euros, aunque no cuadro financiero tiña eso que eran 920. Non sei se... Rafa, non sei se ao final... O Rafa fixo que pudo. Isto foi todo a prisa. A grosso modo, porque eso non A prisa é unha corre. memoria realmente, é unha distribución de cuartos e unhas asistencias. Nos ahora temos no ciclo de auga o da ponte deixo e aparte, porque foi un acordo entre os dous concellos de arreglar esa ponte e tal, pero o que nos quedou a nós dentro do ciclo de auga, nos ahora no concello temos dous problemas fundamentales. Un deles é o colector este que ven de Guimarei hasta o Place, bueno, hasta o polígono, que iba sin bombeo no seu proxecto, ao final na fase de execución foron acumulando cota, acabou a 4 metros por debaixo do nivel da terra, tiveron que facer ali un gran bombeo. Ese colector non é estanco, quer dizer, no tramo que vai de Guimarei a Infesta, como vai por unha ladeira non ten problema, pero desde que chega a Infesta ao val hasta que chega ao bombeo, vai por debaixo do nivel da capa freática 9 meses ao ano, co cual vai cheo de auga do río todo o ano. Están 3 bombas funcionando 24 horas, ainda así non dan achicado en momentos puntuales, temos cada pouco... a isto temos un gasto enerxético, imaginando os 3 bombas dunha potencia enorme funcionando 24 horas ao día todo o ano, tal, un gasto tamén, digamos, ecolóxico, non? Cada vez que se produce un vertido, tal, bueno, é insostible, digamos. Entonces, É bombeando auga. é bombeando auga limpia, prácticamente, porque, quero dicir, vai tan diluído, tal, que non ten sentido ese bombeo. Entonces, a solución que se nos ocurriu foi anular ese colector. Todos os núcleos siguen conectados, quero dicir, Guimarei está conectado con Infesta a través do colector este que funciona, digamos, porque non vai por riba da superficie, non vai filtracións, pois en Infesta unha primeira depuradora onde depuraría Guimarei e Infesta, despois o tramo Infesta-Alvarellos anúlase, en Alvarellos, como concentramos todo no colector, outra depuradora en Alvarellos, e en Villaza outra depuradora, e o tramo que vai de Villaza hasta o polígono anúlase tamén, e anulamos o bombeo de tal. As depuradoras compactas fosa-filtro que poden asumir os 600 habitantes equivalentes, máis ou menos, non? Poríamos dúas de 600 habitantes, unha para Alvarellos e outra para Villaza, e unha de aproximadamente 350 para Guimarei e Infesta. Están un pouco sobredimensionadas, pero hai que ter en conta a xente que ven no Grao e... Alvarellos e Villaza non se plan pequena, non é? Sí, quedaríanse pequenas, entón temos que pensar que facemos. Se poñemos dúas en serie, por exemplo, ou unha de 600 e outra de apoio de 150 ou tal, porque tamén é moi difícil determinar os fluxos de población neses períodos de verao, non? Que, sí, temos 490 habitantes empadronados, pero quanta xente máis hai no verao? É difícil saberlo realmente, non? Entón, é mellor sobredimensionar e poñer para 700 ou 800 habitantes que quedarnos cortos. Son uns aparellos que, bueno, xa sabedes como son, puxamos unha Madalena, veñen xa fabricados, prefabricados, e o único que teñen de mantemento é unha retirada de lodos bianual, cada 2 veces ao ano, o que queda no fondo, que son os lodos que non hai maneira de digerilos e tal, hai que aspiralos e leválos a unha depuradora onde se depure. Isto supone uns custes, pero nada comparado co bombeo que temos agora, claro, das 3 bombas que, non sei, Paulino dirá vos quanto é, pero pasa de 100.000 euros ao ano casi entre mantemento, suministro eléctrico e todo eso, sabes? Baixaríamos a 10-20.000 euros ao ano de mantemento, non? E outro problema que temos moi grande é de consumo de auga. Nos estamos, sobre todo Alvarellos e Villaza, consumindo o triple de auga que nos adjudicaría un cálculo de necesidades por habitante. O consumo de auga por habitante, según a FAO, son 250 litros por habitante día, non? Por 400, pois imaginademos o que sale unha cifra. Bueno, estamos consumindo 3 veces eso.
Por que? Porque temos unhas redes que están todas cheas de buratos, cheas de filtracións, e entón estamos tendo que bombear 3 depósitos para consumir un, co gasto de electricidade, desperdicio de auga, arreglo constante de averías. A mellor arreglamos ahora en Alvarellos en Villazo unha avería e baixan 4.000 litros de consumo, pero automáticamente aparece outra noutro sitio. Entón, a única solución é coller os tramos de concentración de averías de tal e sustituílos completamente, non? Xa temos monitorizado todo eso, temos unha aplicación que nos vai dicindo como van os consumos, como fluctúan e tal, nos vemos cando arreglamos unha avería, pois igual baixan 3 ou 4.000 litros, pero despois aparecen 900 máis dentro de dos días porque se volve furar outro sitio. Entón, a única maneira é coller tramos completos e metelo novo. E é neso no que meteríamos. Vale, bueno, pues procedemos a votación deste punto. De acordo, votos a favor. Vale, gracias, Rafa. E pasamos ao último dos puntos, o punto número 4, que é o expediente 77/2025, aprobación si procede do acordo de colaboración entre concellos que conforman o Val do Támega para o proxecto Futuro Verde do Alto Támega. Tamén este acordo ten que ser votado por maioría absoluta legal, de acordo co artículo 47.2 da Lei de Bases do Réxime Local, para a creación e modificación de solución de mancomunidades ou outras organizacións asociativas, así como a adhesión das mismas a aprobación e modificación aos seus estatutos. O considerar conveniente pos intereses municipales e integración na agrupación municipal para concurrir á convocatoria da asignación da senda financiera FEDER a planes de actuación ao PAI das entidades locales no marco do desenrolo sostible con cargo a fondos FEDER da programación 2021-2027 convocada por resolución de 23 de decembro do ano 2024 da Dirección Xeral de Fondos Europeos. O Pleno ten que adoptar o seguinte acordo: aprobar a integración do Ayuntamento de Monterrey na agrupación do Concellos para o Desenrolo do PAI denominado Futuro Verde do Alto Támega cos concellos que xa citei anteriormente. Segundo, declarar que ante a falta dun documento elaborado ao efecto, esta agrupación rexirase por un convenio de agrupación sin personalidade jurídica para o PERTE da auga Futuro Verde do Alto Támega aprobado polo Pleno na sesión do pasado día 5 de marzo do 25, todo elo sin perjuicio das modificacións precisas que dito documento ao da aprobación dun específico dunha nova agrupación na que se vai a constituir. O seguimento e xestión do proxecto corresponderá a un órgano formado polos alcaldes dos ayuntamentos agrupados ou concelleiro nos que se debe. Terceiro, designar como representante da agrupación da persona que ostenta a condición de alcalde do Ayuntamento de Verín por esa condición de tal no momento actual é Gerardo Soane Fidalgo. Cuarto, designar o alcalde José Luis Suárez Martínez como representante do Ayuntamento de Monterrey na agrupación de municipios sin personalidade jurídica que se constituye. Quinto, facultar expresamente ao titular da alcaldía para a firma de convenios e restante documentación, incluindo protocolos notariales que pudieran resultar no futuro necesarios para a ejecución do acordado. De acordo? Temos votos a favor. Abstencións 3. Vale. Bueno, pois... resumirei un pouquiño o meu e o do Rafa, e eso, simplemente os acordos van un pouquiño de acordo, non vai a ir literal, porque senón... De acordo. Bueno, pois, non havendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias. Porque salía en castelán a convocatoria, salía en castelán a convocatoria. Porque hai que fazer as certificacións.